marido e muller, podedes actualizar os vosos estados de Facebook. Sí, actualízalo, pero pon gilipollas, porque al lado inteligente non chegas. Agora vos vou falar das miñas experiencias persoais coas redes sociais. Que pesada está a miña familia con que os agregue en Instagram. Outro día, a miña madriña díxome: ai, Cookie, mandeiche unha solicitud de seguimento fai 5 horas, 10 minutos, 3 segundos, 4 segundos, 5 segundos, e non me aceptaste. E por que tes a túa agregada a mí non? Que pasa? Non son suficientemente chanto para ti. Todo isto mentre se miraba cos gatos do ollo de rei. E claro, así non pude facer outra cousa que bloqueote a ti e máis a ti. E no Facebook, non vos pasa que tedes unha amiga coñecida que non para de poñer frases de Mario Benedetti tipo: non te rendas, que a vida iso, continuar a viaxe, destrabar o feo, correr os cascallos, destapar o feo. En serio, seis máis vaga que os reis magos, que traballan un só día ano, e a esa encima é mentira. Máis vaga que os dobladores de cine mudo. Pois, bloqueoche. E o tuento. En serio, non se poden ter fotos máis chungas aí colgadas. Que si selfie por aquí, que si foto 30 por allá, que si los dos dediños. As miñas fotos son máis penosas que Cristiano Ronaldo facendo manequín. Esa aplicación é máis rara que unha S de Rajoy, que ya é difícil de encontrar. Bueno, eu intentei con moito esforzo, pero non poido facer outra cousa. Así que... Non vou facer. Non, porque non lle micrófonos así non bloquear. ¡Alcalde de no! ¡Bloqueate! Como boto de menos unha boa discusión? Desas que rematan con unha boa portada. Un silo dramático de Melena ou Justin Bieber, ou con máis vagas que o vídeo que colgou Miley Cyrus despois de que Donald Trump, alias o Naranjito, gañase as eleccións de Estados Unidos. Agora é que se me enfado, bloqueo, que se non me das like, bloqueo, que se non me comentas, bloqueo, que se non me poste pede de foto, bloqueo. Que se curmado, sobrillo do fillo da túa amiga non me acepta a solicitud de amizade, bloqueo. Fiz aquí a única palabra que saben deletrear, porque, meu Deus, como escribe a xente de hoxe en día? Parece que falan no código Morse. Unha conversa de WhatsApp sería tal que... Hola. Con esto. Mañá MN quedamos con K, ese no, para ir de party con Illa Quina, para darles una hostia con toma 90. Pero isto, tanto que pregunta como que responde, que aquí non se salva ninguén. Tanto se ten os 15 puntos no canal de conducir como se non. Que te pasa? Non podo ir porque a miña abuela castigoume naquel aí to moderno, e dou as exclamacións para que pareza que o que é importante, que non é. E que agora as redes sociais controlan as nosas vidas e as nosas relacións persoais. Vou poñer un exemplo. Outro día eu estaba caminando tranquilamente pola rúa e vina unha parella casar. Sí, casar. Aí no medio do parque, co can cagando, o neno chorando, a pelota brincando. Ata había un neno co súa nai que viu un páxaro azul e lle dixo: hostia, mira, un Twitter. Bueno, pois eu estaba aí, acerqueime a escoitar o que decía o cura. E eu declaro